como os que nos acompañan na distancia, que esperemos que pouco a pouco tamén se vayan animando a compartir espazos para poder reflexionar e debater mirándonos os ollos e tamén as bocas, afortunadamente a partir de agora. Acompáñame na mesa Dolores Vilavedra, que coordina a Comisión Técnica de Xestións e Políticas Culturais, que é realmente a instancia do Consello que organiza o ciclo no que se inserta esta xornada, e Alberto García, que é o coordinador real da sesión de hoxe, que exporá, con mellores palabras que as miñas, cal foi o obxectivo e que moveu a organización da xornada e que o que pretendemos co desenvolvemento da de hoxe. Esta xornada e o ciclo do que forma parte realmente inscríbese dentro dunha liña temática que percorre ao longo de todo o ano a programación do Consello da Cultura Galega e que ten que ver co que nos puxemos como título a foxa da autonomía. Por un lado, está ben, estamos nun período histórico en que se están conmemorando 40 anos do Estatuto que se cumpliron o ano pasado, pero dentro tamén desa consideración de que se cumpre unha cifra tan redonda como 40 anos, nos queríamos poñer o acento en dous sentidos a maiores. Por un lado, nas décadas precedentes àquela aprobación do Estatuto, facendo un exercicio tamén de memoria, de recoñecemento a todos os movementos que houbo antes daquela data da aprobación do Estatuto, tanto no ámbito veciñal como no ámbito político, no ámbito sindical, etcétera, e que crearon un clima de contestación ao franquismo que posibilitou que logo acabou acontecendo, pero ao mesmo tempo colocarnos tamén nunha perspectiva de futuro ou de presente, queríamos tamén, tendo en conta os importantes cambios que en todo o ámbito cultural se produciron naquele momento, no momento de fin do franquismo e inicio dun período democrático que permitía un gran cambio no contexto español e no contexto galego en particular, créanse unhas institucións culturais, créanse uns modelos, créanse tamén un tipo de políticas que 40 anos despois nos parece que hai que reconsiderar, que hai que revisar e que hai que ver ata que punto cumpriron o papel para o que foron iniciadas, son válidas no presente e, sobre todo, son válidas cara aos 40 anos que temos por diante agora. É dicir, que nesa triple liña queríamos situarnos con esta liña temática que chamamos a foxa da autonomía. Decía antes que realmente a instancia do Consello que organiza este ciclo do que a competencia xornada de hoxe é a que chamamos no seu día Comisión Técnica Temporal, porque ese é o encaixe que ten dentro do noso organigrama de xestións e políticas culturais, que realmente creamos, empezamos a falar dela no 19, non sei se creamos no 19 xa iniciado ao 20, en calquera caso creámosla antes da pandemia sin saber o que se nos viña de riba e o importante que ia ser esta comisión durante o confinamento e os meses posteriores inmediatamente ao confinamento. Creámosla porque máis alá das liñas temáticas que son as que percorren realmente as seccións do Consello da Cultura, desde sempre, podían ser de outra maneira, pero son temáticas, sempre quedaba oculta unha parte frente á vistosidade ou á evidencia da creación cultural ou das representacións culturais, sempre quedaba oculta unha parte importante que ten que ver coa xestión e coas políticas culturais que están por detrás sempre de maneira necesaria e fundamental. Entón queríamos realmente iniciar unha reflexión, un debate, tamén
ofrecer un foro en que os cada vez máis abundantes e mellor formados profesionais da xestión cultural en todo o país, a nivel municipal, pero non só, pudesen ter ese punto de encontro, ese punto tamén de lugar para reflexionar e para ver de que maneira podíamos avanzar, que era tamén unha cuestión que nas distintas avaliacións do estado da cultura feitas polo Consello da Cultura Galega se estaba botando de menos, non? Sempre insistíamos na necesidade de reflexionar sobre a formación, a profesionalización, onde se toman as decisións, quen toma as decisións, de que maneira este gran tecido humano que está por detrás da evidencia da creación e das representacións culturais, había que terlo en conta, había que axudalo de alguna maneira, había que potencialo e había que facer que fose un tecido o máis rico e sólido posible, porque iso se traduciría tamén nunha nova etapa para a cultura galega que queremos no presente e no futuro, non? Entón, como digo, creamos esta comisión que deu excelentes resultados. Desde logo, no ano 20 foi unha especie de táboa de salvación, non solamente para a parte da actividade do Consello da Cultura Galega, sino para todos os todas as persoas as que nos queríamos dirixir e que o confinamento aínda illou máis nas súas casas, e, por tanto, aínda estaban máis necesitados deste espazo de confluencia. E logo, deu moi bons resultados ao longo de todo o 20 e todo o 21, e poñer simplemente o acento neste ciclo que está programado para este ano por eles. Direi que comezamos en xaneiro cunha reflexión xeral sobre as políticas culturais a debate, chamadas a debate, que en febreiro puxemos o acento sobre o papel dos museos e sobre a importancia de repensar como teñen que ser os museos, que queremos no presente e tamén que queremos no futuro. En marzo tocoulle as filmotecas e ao patrimonio audiovisual. Estamos agora en abril coas políticas municipais e o ciclo rematará no mes de xuño repensando as políticas teatrais, non? E con iso concluímos este ciclo que, como digo, se coloca en repensar as institucións culturais e as políticas culturais que se iniciaron hai 40 anos e que xa vai sendo tempo de darlles unha voltiña e poñelas no presente cos ollos moi postos no futuro. Agradecín antes a presenza de todos vós, pero naturalmente teño que agradecer o traballo da comisión representada por Dolores Vilavedra, pero tamén o traballo moi concreto da xornada de hoxe posta en Alberto. Moitas grazas. Ten el agora a palabra para, como decía antes, expresar con mellores palabras cal é o sentido da sesión de hoxe. Mellores palabras seguro que non. O dos que dixestes dos seguintes 40 anos tamén me dou esperanza, estaba botando as contas se eu iba a ver ou non. Entonces, claro. Entonces, nada, moitísimas grazas por vir, moi bo día, moitísimas grazas á Comisión por deixarnos ser parte dela durante este tempo. Foi un placer, sempre un placer poder reflexionar sobre a profesión e a vocación de sempre un placer poder facer cousas tan agradecidas como organizar xornadas como estas e chamar a persoas moi, que sempre foron referentes para como Héctor, como Encarna, como Bará, como Carlos, compañeiro na asociación e referente tamén en algo moi concreto que vamos a contar hoxe sobre a evaluación das políticas teatrais, moi interesante. Entón, nada, cando se empezou este ciclo durante este ano para repensar as institucións culturais, eu levantei a man rapidamente e dixen, os concellos non os podemos olvidar, porque os concellos, as políticas de proximidade, claro, eu traballo nelas e é o que máis me move, pero a mí me parece fundamentais no noso sistema cultural. É moi importante o papel que tuvo a Xunta, é moi importante o papel das diputacións, pero é fundamental o papel da proximidade e o papel dos concellos. E creo que toda a xente que traballamos neles, moitos deles están hoxe aquí, sabémolo e pedimos sempre ferramentas ou pedimos un pouco estes paráns de reflexión, porque levamos 40 anos ou 30 ou 25 ou moitos en todo caso facendo un traballo, sempre o avaliamos da mesma forma, un pouco para todo,
un pouco aquel Land Rover que se refería a principios destes 25, 30 anos de carreira, era reflexo de que éramos un pouco todoterreno, que había que facer de todo, e eu creo que tristemente, e digo tristemente, seguimos un pouco na mesma, porque non houbo aínda pasos suficientes como para aclarar determinadas cousas do traballo e que é o que temos que facer separadamente ou que é o que temos que facer grupos especializados de profesionais. Eu creo que esa reflexión está aínda por facer. 40 anos despois, ou 30 anos despois, ou 25 anos despois, desde que empezamos a traballar nos concellos, onde estamos, de onde vimos, que é o que nos vai a falar Héctor, onde estamos con boas prácticas ou experiencias inspiradoras que vamos a presentar hoxe, e sobre todo cara onde imos para eu defendo non seguir sendo Land Rover, non seguir sendo todoterreno, non seguir sendo para todo, non seguir facendo de todo e querendo abarcar todo e non facendo nada en concreto avaliadamente, reflexionadamente para que a profesión evolucione. Ese é o fin e o objetivo desta xornada. Un parón de reflexión, de repensarnos, de saber de onde vimos, pero de intentar traballar a partir de agora, se non de outra maneira, polo menos ser máis conscientes desas diferentes partes que ten o traballo e das diferentes partes que debíamos asumir nós e que ao mellor nos olvidamos un pouco en ese Land Rover, en ese todoterreno, en ese querer facer de todo ou estar obrigados a facer de todo porque a realidade e as presas así nos obrigan. Esa é un pouco a intención do día de hoxe e, bueno, a ver se a conseguimos. Entonces, simplemente agradeceros que viñerades e dar o paso xa a Dolores Vilavedra para empezar. Eu non podo engadir nada que supere o dito xa pola presidenta e polo meu compañero Alberto, a quen quero agradecerlle moi explícitamente a organización desta xornada. A comisión é unha comisión que traballa en común, que estamos moi afeitas ao traballo colaborativo, isto nos permite a tecnoloxía, pero de alguna maneira a organización de cada unha destas xornadas foi asumida por unha persoa diferente, na medida que tiña unha relación máis específica con ese eido da profesión, e esta naturalmente é un pouco froito do compromiso de Alberto coas políticas municipais, co municipalismo visto dentro da xestión cultural. E, polo tanto, empezamos xa, creo que, aínda que vamos con un pouco de retraso, a mañá está pensada para que poidamos acabar sobre as 2 e pico e hai tempo, e entón convido xa a Héctor Pose á mesa para que poidamos empezar a traballar.